Boa tarde, agora sí, estamos no segundo debate sobre a situación do galego organizado pola GAL co apoio da Deputación da Coruña. Levamos como todo o ano con un proxecto grande, non, para repensar o ensino e o galego, o novo ensino pro galego, chámase. Tivemos xa un primeiro encontro no que falamos especificamente de ensino formal. Aí participaron Carlos Valcárcel, Filipe Díaz e Freixeiro Mato. Vimos traballando tamén a situación da lingua como co gallo do 40 aniversario da oficialización do galego. No ano pasado fixemos unha serie de entrevistas, tanto por décadas como un debate con 3 representantes das forzas das forzas políticas do Parlamento galego. E hoxe vimos co título Transmisión interxeracional, non? Vamos ver un pouco que pasa aí e, sobre todo, o corte, non? O corte da transmisión interxeracional da lingua. Por que as crianzas galegofalantes entran no ensino formal, no ensino obrigatorio e mudan, non? E deixan de falar a súa lingua. Entón, para analizar un pouco esta situación, hoxe temos 3 convidadas. Contamos con Alonso Caixade, de Ames, é mestre de Escola Pública dende 2004, está especializado en educación musical e posgraduado tamén en música tradicional galega, recoñecido como músico, non? Aí é onde xa o coñecemos tanto de diferentes formazóns como polo seu proxecto persoal Caixade, 3 discos, numerosos premios, participación, ademais, como representante galego no Festival de Linguas Menorizadas Suns Europe, non sei moi ben como se pronuncia, e na actualidade, ademais, director do Centro de Ensino Primario e Infantil da Barouta, en Ames. Benvindo, Caixade. Obrigado, boa tarde, un placer. Obrigado, un placer partillar con vos, cas compañeiras, co compañeiro, e obrigado a GAL por este convite e por esta proposta. Boa tarde para todas. Boa tarde. Tamén contamos con Elena Baraibar. Elena exerce de profesora na Icastola Las Corain de Tolosa, na ESO no bacharelato, e foi coordenadora do proxecto lingüístico das Icastolas de Guipúscoa. Entón, impulsionou unha liña de traballo, Euskaraz Bizi, Viver en Euskera, que subliña basicamente toda a importancia dos espazos e actividades extraescolares na aprendizaxe da lingua, no seu uso, na identificación emocional con ela, así como na necesidade de evidenciar obxectivos lingüísticos tamén nas actividades de lacer. Formou parte, ademais, do Centro de Ensino de Euskera para traballar na capacitación lingüística de docentes. Arratxa León, eta ongi etorri, Elena. Boa tarde, obrigada. Grasa por convidar as Icastolas a estas sesións. Vai ser moi interesante contar tamén con esa perspectiva internacional para ver como outro exemplo, non? Outros modelos. E, finalmente, Santiago Quiroga, de Guitirís, tamén mestre nunha escola rural de Boqueixón. Santi fai parte, ademais, da Coordenadora Nacional das Escolas Sementes e máis do secretariado da nova Escola Galega. Tamén da Comisión de Defensa da Lingua do Centro Social Compostelán Xentalla do Pichel, e, ademais, está interesado na pedagogía crítica, non? Como unha ferramenta para a transformación social. Tamén colaborador de algúns medios de comunicación, como Galiza Libre ou Novas da Galiza. Benvindo, Santi. Santi, estás aí con nós? Non sei se a conexión vai un pouquiño máis devagar con el. Vamos a esperar que nos escoite e entramos. Obrigado, Charo, que se cortou un momentiño o vídeo, mas Vale. todo perfeito. Obrigado por iso, polo convite e, bom, pois, a ver, neste caso, como semente, pois, sempre o noso agradecimento ao PXL, pois, por dar cabida, pois, aos nosos eventos, as noticias, as campañas de matriculación e a verdade é que é unha sorte, pois, poder tervos sempre nese sentido. Pois a túa perspectiva seguro que tamén vai ser interesante por traer esa parte, non, da escola autoxestionada Semente e ao mesmo tempo a experiencia no público. Ademais, sabedes que está aberto os comentarios, entón as persoas que estexan connosco ao vivo poden tamén participaren. Benvidas todas, quen queirades apontar algo, comentar ou facerlle algunha pregunta ás nosas convidadas, pois tamén podemos introducila. A idea era comezarmos facendo unha pequena avaliación do que pasa, non? Do que ven pasando no ensino público, basicamente porque é ese espazo que para nós está cortando
a transmisión interxeracional. Sei que vos dous respondestes así brevemente xa nun vídeo que difundimos esta semana no portal. Non sei se queredes decir un pouco de que pasa aí ou incluso, e sobre todo traendo a Elena, non? De é o culpável o ensino público da castellanización das crianzas no noso país? Pois, Casado, dalle. eu acho que o ensino é un espazo de socialización das crianzas, por tanto, ten parte da responsabilidade desa castellanización tamén das nenas e dos nenos. Acho que os factores son múltiples, vamos ter a sorte de ilos debullando aquí devagar, mas acho que tamén a estrategia política do goberno, mesmo me atrevería a decir a diferentes gobernos que foron pasando pola Xunta, se callar con máis forza nos últimos anos, o interese parece claro en construir unha identidade lingüística de espaldas ou de costas ao patrimonio das nenas e dos nenos, neste caso do patrimonio lingüístico tamén, non? Por tanto, que haxa unha castellanización como o modelo de escola que se defende desde o carácter público, non? Santi, ti tamén partillas máis ou menos... Sí, concordo. O sea, concordo que ás veces pensamos na escola como o remedio de todos os males, non? En moitos sentidos. E o certo é que ten un poder, digamos, limitado, non? Na capacidade para restaurar unha lingua. De facto, creo que era Carme Junyent que dicía que non existiu nunca unha lingua en perigo que fose restaurada socialmente apenas polo sistema educativo. O sexa, necesario desenvolver outras medidas de carácter complementar. Agora ben, sen escola non hai esa posibilidade. Por tanto, é fundamental falar dela, non? Na miña experiencia podo dicervos que como, por exemplo, coordenador da equipa de normalización lingüística do CPI Antonio Zacouto en Boqueixón, o que fomos vendo nos últimos anos é que houve unha queda dos usos lingüísticos en galego cuanto máis novas foren as crianzas, non? Ou seja, en infantil, é dicir, viamos que en infantil entraban algunhas falando galego, mas despois en primaria xa se perdía unha parte, e depois en secundario aínda máis, non? E isto que é unha apreciación persoal, aínda que tentamos, como digo, non tentala concretizala e obxectivala, pois recentemente no mapa sociolingüístico escolar de Ames, pois evidenciouse como de cada 3 crianzas galegofalantes que entran na escola, perden a lingua galega 2. Por tanto, sí que podemos dicer claramente, con dados, non? Que o proceso de castellanización pois é evidente con este modelo lingüístico. Outra cousa é que podemos dicer, existen outros modelos? Sí, depois falaremos sobre eles, mas o que é claro é que existen alternativas, entre elas pois o propio modelo D, non? Utilizado no País Vasco, do que nos poderá falar tamén Elena despois. Sí, sería fantástico escoitar un pouco a situación vosa no País Vasco, non, Elena? Porque iso, si percebeste ben, entran 3 crianzas falando galego e 2 pérdense para o castellano, non? Ese estudo que falaba Santi do mapa sociolingüístico de Ames, xusto, ademais, o concello do outro compañeiro, si é representativo é asustador tamén, non? Yo, lamentablemente, yo creo que comparto absolutamente vuestra realidad. Y en el País Vasco coincidimos en el diagnóstico totalmente con el diagnóstico que hacéis vosotros. Bien es verdad que el modelo de inmersión no es en absoluto suficiente per se, simplemente un modelo de inmersión neutro en el que únicamente se hagan en euskera los procesos de aprendizaje, enseñanza-aprendizaje. No alcanza a euskaldunizar ni a mantener euskaldunes a los alumnos que entran y alumnas que entran en el sistema. ¿Por qué? Pues porque como bien habéis dicho, la enseñanza, la escuela en realidad es un útil imprescindible para la normalización del euskera, pero es evidente que la escuela sola, únicamente la escuela, no puede llegar a normalizar la lengua.
Y es imprescindible que, bueno, que a nivel social pues, se activen políticas lingüísticas, sobre todo relacionadas con el ocio, en las que los alumnos puedan encontrar una continuidad en las políticas lingüísticas que se sustentan en los centros escolares, sobre todo en el modelo D, y esas políticas lingüísticas o esas líneas lingüísticas, ese afán por recuperar la lengua y por hacer por la lengua, tenga un reflejo directo en la sociedad también, ¿no? Concretamente, refiriéndome a lo que decíais, que entran 3 niños hablando galego y que al final se pierden 2 en el camino, bueno, pues esa realidad en los entornos sociolingüísticos, pues donde el castellano es global, la presencia del castellano es global, pues efectivamente pasa eso si no es que tanto en la escuela, en la ikastola y en el entorno más cercano a esa escuela y a esos alumnos y alumnas, no hay políticas sociales que incentiven el uso del euskera, del gallego, en la calle, en las actividades de ocio, en todo el mundo, digamos, que gira en torno a los niños y a los jóvenes en edad escolar. Por lo tanto, compartimos la misma situación, aunque, bueno, sí es cierto que durante estos 40 años el modelo D de inmersión, en el caso del euskera, pues ha dado resultados, yo pienso que hay que decirlo, muy positivos, aunque todavía nos queda pues, un largo camino para recorrer y tenemos muchas cosas que resolver en el ámbito educativo y también en el ámbito social. Pero bueno, la escuela ha contribuido significativamente en el número de vascoparlantes en edades escolares. Entón farías unha avaliación positiva desa alternativas, non? De liñas criando unha de inmersión lingüística. Yo hago una valoración, o hacemos las ikastolas, desde las ikastolas hacemos una valoración positiva sobre el modelo D, que, bueno, que en estudios de campo y de investigación se ha comprobado que es verdaderamente el modelo que mejores resultados arroja a nivel de competencia en euskera, ¿no? Comparando el modelo D con el modelo A o el modelo B. Actualmente, en los datos del curso 2019-2020, el 82% de los alumnos de infantil están escolarizados en el modelo D, tanto en la pública como en la concertada, ¿no? Pero, insisto, pensar que el modelo D, el modelo de inmersión, va a llevar a la lengua minorizada a la normalización, pues lo hemos comprobado, no es suficiente. No es suficiente de ninguna de las formas. Es imprescindible, pero no es suficiente. Yo creo que ese es el resumen. Pois eu considero co que está dicindo Elena, non? Nós ainda estamos como dous degraus para atrás, ou non sei cantos para atrás ou para baixo. Digamos que a análise que fai Elena é positiva, mas entendemos que poderíase mellorar, non? Obviamente, non vai ser a solución do agravio comparativo do idioma, neste caso da lingua minorizada do euskera. Pois nós que estamos non sei cantos chanzos para atrás, eu creo que basicamente trátase de protexer. É unha cuestión de protección da lingua. Neste caso, igual que protexemos o patrimonio e coidamos outros elementos ou protexemos determinadas persoas que están en risco de exclusión social ou que están nunha situación desfavorecida, pois acho que temos que protexer tamén o idioma como risco que corre de non estar sendo utilizado ou non estar normalizado nas crianzas, non? A respecto do que falabades do estudo do mapa sociolingüístico escolar do Consello de Ames, só dizer que os datos son asustadores e foi feito
non sei como explicar, en relación á perspectiva que as persoas teñan da súa competencia lingüística. É dizer, se eu falo metade castellano, metade galego, mas considero que iso é galego, e coloco aí que eu estou a falar galego, convalida como se esa persoa falase galego coas súas fillas ou os seus fillos. Non sei se me estou a explicar. Que os datos son tremendos no Consello de Ames, son tremendos para a escola que eu dirixo, que supostamente era como ese reduto galo no norte do Consello, onde a maior parte das crianzas mantiñan o idioma, todo isto, non? Estáse vendo que os datos son asustadores e, aínda por cima, os datos, con todo o respeito para a Real Academia Galega, que fixo un estudo, constame en Barouta, que fixo un estudo exhaustivo, de moitas horas, de moita análise de dados, mas acho que a variável, e así o falei con elas e con eles, de permitir que as persoas consideraran a súa competencia lingüística como válida, fai que os datos sexan máis positivos aínda do que deberían ser. Sí, a verdade é que iso da competencia lingüística é outra das chaves, non? E xa nalgúnas das conversas que tivéramos anteriores neste ciclo de análise da GAL, viñamos como reparando niso, non? É unha cousa como dolorosa tamén, non? O de, bon, hai crianzas agora que saen da ESO e que non teñen competencia lingüística para desenvolver unha conversa, non? Algo que na nosa realidade era impensável, como que sempre había esa idea de a xente sabe, entende, fala galego, mas esconde iso. Mas agora estamos vendo crianzas na ESO que teñen que estudar como se fose unha lingua estranxeira, non? Como enfrentamos? E no ensino primario tamén. Como? E no ensino primario, como antes falaba Santi tamén, sí. De que maneira podemos enfrentar isto, non? Tendes respostas máxicas, solucións, Santi? A ver, sí, aparte que inclusive, o sea, xa as propias crianzas e adolescentes galegas teñen dificultades para moitas veces para aprenderen e utilizaren a lingua galega cando non a teñen na casa. Mais, inclusive, acrecentaría o alumnado inmigrante, non? Ou sexa, digamos que en vez de tornar o galego como a lingua de cohesión social, unha lingua nacional, unha lingua que permita, por tanto, que todo o mundo teña as mesmas oportunidades, pois, ao final, o que provoca o modelo actual é que é discriminatorio para as crianzas que non teñen o galego, lamentablemente, nas súas casas, e dentro delas, lóxicamente, pois as inmigrantes ainda teñen máis dificultades. Entón, Charo, tú preguntabas polos si había alternativa. A alternativa eu creo que existe, porque aparte de que do punto de vista, digamos, internacional, xa se ten testado, non? Desde a década de 60-70 no Quebec xa se viu como é posible desenvolvermos modelos de inmersión lingüística e, como dicía antes a compañeira Elena, é preciso reforzalos. E como podemos reforzalos? Pois construindo ecosistemas lingüísticos. Para construirmos a identidade lingüística e cultural, cualquier persoa necesita, digamos, como unha estufa, non? Ou sexa, un invernadoiro, non? Onde medran mellor as plantas, non? Pois, con esta metáfora, quero aludir pois o que son, por exemplo, a importancia das actividades complementares extraescolares que en numerosas ocasións digamos, desenvolven en lingua castelá. Quero facer referencia tamén á importancia do que é a formación sociolingüística tamén das familias. É importante que as familias reciban unha formación porque moitas delas non saben realmente que facer nun contexto onde coexisten varias linguas. Se nós, no ámbito educativo, non fornecemos recursos a esas familias para que coñezan cual é a mellor maneira, non, para que as súas crianzas dominen competentemente as diferentes linguas, realmente vai ser difícil, non, que o fagan. E, en fin, penso que a nivel municipal podense facer moitísimas actividades e iniciativas para a defensa da lingua e para a normalización. Ás veces, caímos un pouco no defeito de sempre estarmos a falar do goberno, non? Eu primeiro, non? Digo, o goberno. Entón, na semente falamos moito, por exemplo, do discurso da responsabilidade. Todas e todos non temos a responsabilidade no noso día a día
desde o xornal que compramos, o programa de televisión que vemos ou as iniciativas que desenvolvemos, temos digamos, obriga moral de sempre pular para que a lingua galega se normalice plenamente. Sí, sí, eu concordo, De feito, na segunda parte sí que queríamos, sobre todo, sacar así propostas en positivo, todo o que é extraescolar, digamos. Mas por fechar así un pouquiño o máis estritamente académico, de ensino obrigatorio, de ensino público, vos vedes, por exemplo, a hipótese de un estudo por liñas como teñen no País Vasco, para o caso galego, sendo que agora, se nós temos unha crianza, non sendo que a mandemos unha semente, mandámola ao escola público, ao ensino público sabendo que renunciamos, non? Sabendo que vai ser unha vítima. Se vemos vontade de chegar institucionalmente a ter algo así, Charo. Se vedes que podía ser unha solución ou unha alternativa xa para nós, no noso contexto hoxe. Sí, como alternativa, como hipótese verdadeira de ter éxito, sin, claro. Ti pensas que sería mellor que o que temos hoxe? Eu acho que é unha cuestión de como antes estaba a falar, non? É de protexer a quen menos recursos e menos posibilidades ten, sexa unha persoa, sexa unha catedral, un dolme, ou sexa unha lingua, neste caso, non? Ou sexan as crianzas que teñen dereito a desenvolverense nunha lingua que lles debería ser propia, pero, como estamos a falar, en moitos casos xa deixa de ser propia tamén, non? Se a lingua patrimonial de Galiza está desfavorecida ou está nunha situación de emerxencia, deberíamosla de protexer. A maneira de protexer é que, igual que nos chegan inputs aos seres humanos do Camiño de Santiago, para que a xente acoda ao Camiño de Santiago, deberían chegar inputs en relación á lingua e a cualquier outra cuestión, non? Pero para o que estamos falando en relación á lingua. Por tanto, o modelo de inmersón acho que sería a primeira hipótese de ter un certo suceso, aínda que, como ben dixo Elena, non é todo o que está por facer, non é o obxectivo final, non? Despois, como ben dixo Elena, eu creo que a parte social a que teñen contacto as nosas alumnas e alumnos é tamén decisiva. Nos podemos ter, acho que o profesorado non o estamos a facer todo o ben que podíamos, nos podemos ter unha, non sei como dizer, podemos levar o alumnado cara unha tendencia na escolla dos recursos que están vendo nas súas ecrás, non? Que están vendo na televisión, nas tablets, non? É certo que falta a formación que falaba Santi das familias, falta a responsabilidade de consciencia, mas se desde as aulas o profesorado pesquisa no galego internacional e ve que hai un mundo inmenso de recursos por ver, de que todos os deseños animados, de que todas as series, de que todos os filmes están en galego internacional, creo que temos un ponto de partida máis favorable do que o euskera podía ter no seu momento. E é engraçado ver que o euskera colleu unha liña máis de avanzo respecto do galego cando nós temos esta situación de impulso, non? Segundo, se o profesorado pesquisase pois aqueles youtubers de galego da Galiza ou de galego internacional e os colocara na aula e o alumnado estivera a ver, gostara diso, chegaría a casa e diría: mamá e papai, quero que me poñas iso ou quero pesquisar iso na tablet. Por tanto, moitas veces as ecrás poden ser parte do perigo, poden ser parte da solución tamén ao noso problema, que é o terceiro axente de socialización que teñen hoxe en día as crianzas. Por tanto, eu acho que a primeira solución sería protexer o idioma. Para protexelo debe de estar en todas partes na escola, desde como se denominan os talleres á hora de comer no comedor escolar ata as cousas que faz nas actividades extraescolares e, por suposto, nos recursos e nos materiais que utiliza, que usa o profesorado. Por último, dizer que en moitas das escolas que pretendemos traballar na transformación pedagóxica, por tanto, que, entre outras cousas, non usamos libros de texto convencionais, vemos no sistema a prohibición de poder utilizar materiais en galego internacional, cousa que non podemos, e vemos a incapacidade de usar materiais de información que teña o alumnado noso para poder investigar nos proxectos educativos que sexan en galego, esa información. Non hai enciclopedias infantís en galego. Pode ser que atopedes algunha, e as persoas que nos están ouvindo pode ser que teñan algunhas nas súas casas, mas se queren comprar
un bloco de 25 enciclopedias para ter no fondo libros de cuarto de primario é imposible. Non existe en galego. Existe en galego internacional, mas non temos a hipótese de meter iso na convocatoria pública. Iso, sí. Santi, tú ves o das liñas diferenciadas? Porque eu entendo que o da liña D, o da inmersón é o ideal, mas o problema é que aí habería outras liñas que serían máis excluentes tamén, non? Como... Idealmente, eu defendería universalizar o modelo semente para o conxunto dos centros educativos. Iso sería o mellor, non? Que iríamos xa un pouco o que sería o modelo catalán. Agora ben, unha liña educativa en galego sería moitísimo mellor que o panorama actual, iso sen dúbida. Eu diso teño certeza, porque o problema actual xa non é só que non se está a garantir un equilibrio competencial nas dúas linguas. Ou seja, os estudos tamén o que nos están a dizer é que, sabes, é moito pior galego que castelán. Senón que, ademais, digamos, as crianzas que xa teñen o galego, que teñen un bon galego na casa, non? É dicir, que veñen con ese tesouro, non? Con ese patrimonio, como dicía Caxade, o entrar na institución, pois pérdeno, non? Precisamente pois pola desvalorización que a propia lingua ten no ámbito educativo. Entón, a liña inmersiva, digamos, sería moito mellor que o modelo actual. E déixame acrescentar unha cousa, a Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias, que foi asinada polo Estado español nos seus máximos, incorpora no artigo 8 que se deberá prover unha liña inmersiva en linguas menorizadas, no noso caso, por tanto, en galego, de educación infantil até a universidade. Por tanto, o que habería que dicer o goberno galego neste caso é que cumpra a lei, non? Que cumpra a lei e, por tanto, que garanta este dereito que temos pois todos os povos da Europa que non temos, digamos, a lingua do Estado, non? Na que nos encontramos. Sí, a nivel legislativo xa temos tamén falado moito aquí porque, de facto, o actual decreto do plurilingüismo de 2010 que sofremos vai incluso contra a Lei de Normalización Lingüística, non? De 2004, é dicir, que se supón que sería como unha liña superior, mas sí, en fin. Se cadra aquí con respecto aos materiais, que tamén antes adiantaba Caxade, non? Esa necesidade de podermos usar outros materiais, tamén, Elena, nos podes contar un pouco como vos pois buscades xeitos, non? Formas de encontrar alternativas de materiais escolares, os déficits que teñades que preencher, tanto de materiais extraescolares, escolares, como alternativas de leser, non? Que foi unha das túas liñas de traballo. Sí, bueno, en las ikastolas, la verdad sea dicha, bueno, en su trayectoria histórica de medio siglo, siempre se ha procurado producir materiales didácticos para las ikastolas. De hecho, las ikastolas cuentan con una editorial, Ikaselkar, que publica materiales didácticos en euskera, que incluso luego esos materiales se usan también en escuelas públicas, incluso concertadas religiosas. Por lo tanto, es una línea de trabajo que se ha contemplado desde hace ya muchísimos años en las ikastolas. Y yo creo que es muy importante, ligado a la producción de materiales didácticos en las ikastolas, desde la Federación de Ikastolas, llevamos también una línea de formación pedagógica e incluso lingüística de los docentes. Es decir, que no es que solo se les ponen a mano los materiales didácticos, también se les imparte formación pedagógica pues de cómo hacer un mejor uso de esos materiales, ¿no? En aras a obtener pues, unos resultados académicos pues más favorables. Por lo tanto, bueno, pues en ese sentido yo creo que en la enseñanza en euskera no estamos faltos de materiales didácticos. En el caso del euskera, donde verdaderamente tenemos un déficit es a nivel de, digamos, de pantallas, ¿no? De materiales digitales, de ocio, de entretenimiento, y es ahí, pues bueno, donde estamos inmersos en esa globalidad que pasa absolutamente en castellano y en otras lenguas, en inglés, en francés y en otras lenguas incluso, y bueno, que dicha sea la verdad,
durante estos últimos años estamos notando un retroceso muy importante en la capacitación lingüística, en la competencia lingüística, que, vamos, no creo que se pueda afirmar a ciencia cierta que se debe únicamente al uso de las pantallas, inciden también otros factores, pero bueno, estamos observando que ya desde primaria pues, los alumnos muestran ciertos comportamientos lingüísticos que antes de un uso tan generalizado de las pantallas como se hace ahora, pues no lo presentaban, ¿no? Con lo que habéis dicho anteriormente, nosotros desde las ikastolas estamos plenamente convencidos, un poco refiriéndome a lo que os he dicho en la primera pregunta que me habéis hecho, estamos plenamente convencidos de que en realidad para recuperar una lengua minorizada es imprescindible crear espacios de ecología lingüística, ¿no? Proteger el euskera desde un punto de vista totalmente holístico, desde todos los puntos de vista, ¿no? Y ahí un factor muy importante consideramos que es la conciencia sociolingüística, la educación sociolingüística, es decir, la intención que tiene la comunidad educativa y la sociedad en general para con la lengua. Entonces, aquí en Euskal Herria, bueno, pues estos últimos años yo creo que estamos conociendo pues, movimientos sociales, culturales, en pro de la activación del uso del euskera, que son pues, muy importantes y están dando, yo creo, y darán resultados positivos pues, a corto, mediano periodo, quiero decir. Por ejemplo, pues Euskara al Día o Korrika o todos estos fenómenos sociales, todas estas iniciativas sociales, yo creo que ayudan precisamente a que el hincapié que se hace en el modelo D y concretamente en las ikastolas a favor del euskera, concienciar pues la importancia que tiene el uso del euskera, bueno, pues se socialice y sea compartido con la sociedad en general, ¿no? Y es verdad que la escuela ha hecho mucho, pero habéis hecho referencia antes a la competencia lingüística y a la calidad de la competencia lingüística, digamos. Y bueno, yo creo que en general en la escuela, en todos los centros escolares y concretamente en las ikastolas, y es actualmente una línea de trabajo que tenemos muy importante, la forma, la metodología que se usa para enseñar las lenguas en general y concretamente el euskera, pues también tiene mucha importancia. Y pienso que es un punto de vista, pues bueno, pues que no hay que, un factor que no hay que perderlo de vista, no hay que perderlo de vista, hay que incidir seriamente en usar pedagogías que apoyen y que procuren el conocimiento y el uso del euskera pues, de la forma más óptima posible. Entrou outra pregunta para ti, Elena, mentres estabas a falar. Caixo, Elena, cando morei en Donostia reparei na presenza de moitas escolas privadas estranxeiras, alemás, inglesas, francesas. Achas ser un perigo para a hexemonía do modelo D? No, yo pienso que no. El liceo francés, el colegio inglés, el colegio alemán que existen en Donosti, en San Sebastián, no son un peligro para el desarrollo del euskera ni suponen un impedimento, una traba, de ninguna de las maneras. No. No. Sí, interesante tamén neste sentido. Bon, meto outro comentario que é só para esclarecer. Fala Xosé Carlos Carballo e di: a señora Elena Bareibar está a falar en galego, non me parece. Pode ser que Carlos sexa un ouvinte do Brasil ou de Portugal. Non, está a falar castellano, mas está a comprender o que nos dicemos. Agora ben, o dos criterios por recuperar iso, non? Criterios de competencia son imprescindibles e, como decía Caxade no inicio, ter incluso xa un criterio de avaliación externa para ver se estas competencias son ou non son reais, non? Porque eu teño escoitado
pois non sei, familiares dixeren na miña casa pois non fala cristiano, non fala castellano, e nunca ter falado esa persoa castellano, non? Mas digamos que ni siquiera identificar ou diferenciar unha lingua da outra, non? Por tanto, sí que é importante ter ese criterio externo. E depois, con respecto aos materiais, unhas das chaves que teñen saído, que tamén me apetecía partillar convosco, era a cuestión esta da lusofonía, non? Comentaba antes que era pois prohibido incorporar nalgúnas escolas materiais en galego na norma internacional, incluso esa outra chave que colocaba Elena, que era a formación do profesorado, que non é estritamente de lingua. Isto xa saiu tamén en algunhas das entrevistas que vimos publicando semanalmente, non? Como que se lle carga de moitísima responsabilidade ás docentes de galego, que teñen que facer esa pedagogía de afecto, de identificación, de casi de activismo. Teñen que ensinar literatura, que está dentro desa mesma materia. E depois, ao mellor, colocan uns criterios que logo esa crianza vai para a seguinte materia e a cualidade lingüística da profesora de bioloxía ou de educación física ou que sexa é pésima. Por tanto, ao final continúa pois non popularizando ese discurso de pois falar galego falase de calquera xeito, non? Pódense meter erros ou que fose que no castellano eso non sería consentido. Temos aquí outro comentario de Coldo Tellito, que me dan ganas de dicer que leas ti, Elena, porque non sei se... Leio batik jarraitzen nago, elkarrizketako interesgarria benetan zoriona guztioi. Bueno, nos está felicitando porque considera que estamos pues llevando una conversación interesante. Obrigada, Coldo. Pois non sei, compañeiros, como vedes vos eso dos materiais e das competencias no noso caso, non? Porque a verdade é que o noso caso realmente é super diferente do caso vasco. Traemos a situación dunha lingua minorizada que ten que crialo todo ela e unha situación como a nosa que contaba Carmen Saborido nun artigo recentemente, non? E tamén nos falou cando tivemos a oportunidade da conversa con ela, que decía que é como se tes un boleto da lotería e non o queres cobrar, non? No noso caso. Eu creo que é pensar ou é considerar como se as persoas que falan castellano falasen un idioma diferente do español. Nós temos a sorte de saber que o galego é o portugués o mesmo que o castellano é o español, con sotaques diferentes, con palabras concretas diferentes e con variantes, en moitos casos, diferentes. Mesmo que poden dar a falsos amigos non lingüísticos que poden facer que a conversa non sexa tan fluida. Igual que acontece no castellano e no español. Mesmo determinadas palabras castellanas poden ser ofensivas colocadas no español e ao contrario tamén, non? Por tanto, cando as persoas entendamos entendamos como sociedade, quero dizer, que o galego e o portugués son a mesma lingua, pois entenderemos que está todo feito. É que non precisamos do Xabarín Club, con todo o cariño. É bon o Xabarín e todo iso, é máis Xabarín que veña. Mas xa está todo feito. Podemos ter a Peppa Pig en galego, podemos ter a Patrulla Pata en galego, podemos ter o que queiramos en galego. Eso xa existe. Temos a sorte de que os que nascemos nos 80 xa fomos tamén criados en ver os debuxos da televisión española naquela altura con sotaques diferentes ao castellano, que era en español. Acho que non provocou un problema para o Instituto Cervantes, non foi en detrimento dos falantes de castellano neste caso, non? Por tanto, ese modelo para o galego acho que sería válido. Eu quería dizer, Xaro, que en relación ao que falabas antes da avaliación externa, de que poidamos ter esa avaliación da competencia que teñen as crianzas, as alumnas e os alumnos, existe e chámase o deseño curricular base, ou chámase o currículo, ou chámase os mínimos que teñen que aprender as nenas e os nenos. E toda a nai e todo pai e todo cidadán e cidadá pode ver o que se espera ao final da etapa infantil no segundo ciclo dunha nena ou dun neno, o que se espera ao final da etapa do ensino primario, secundario, por tanto, iso está publicado. Se non se inspecciona e se non se certifica que sexa de acordo á normativa, é porque tamén demostra que hai un interese estratégico en facer desa materia, desa área,
pois un elemento máis folclórico que non realmente algo competencial e algo con fundamento. Eu acho que a inmensa maioría das crianzas galegas deberían suspender ou non pasar, non promocionar nos contidos mínimos que se esperan delas no ensino primario. E, por tanto, eso é unha norma que se pode ver, que se pode googlear en guía LOMSE que está publicado e que partilla a Consellería de Educación. Por tanto, é público, pódese testear en calquera momento. Si, outra das liñas de mellora da competencia lingüística supoño que todo o tempo esa introdución do portugués, non? Que no noso país non chega no secundario ao 3%. Sí. Ou seja, que realmente, incluso se o compararmos ca Extremadura, que sempre falamos do caso extremeño, non? Verdadeiramente baixo. Sí. Santi. De facto, ouvídesme, non? Sí, quedaches conxelado, penso, mas... Ben. Sí, non, ia a acrecentar a respecto do que indicaba Caxade, que, a ver, que realmente pois o portugués permite que as crianzas podan ser falantes completas, ou seja, que podan desenvolverse sexa cual for o ámbito artístico, literario, cinematográfico, e poden ter ali todo, absolutamente todo. Agora ben, isto non debe limitar a produción cultural, digamos, galega co noso propio sotaque. Penso que tamén iso é unha riqueza económica e, ademais, que todas sabemos que as linguas son portadoras dunha cultura, por tanto, que podamos, digamos, ter producións propias en cualquier ámbito, pois sempre é positivo, non? E sempre temos que mellorar aí. Depois tamén o que nos ofrece o portugués é un modelo de lingua estável. O problema do galego actualmente é que é unha lingua moi hibridada, moi castellanizada e, por tanto, todas nós ás veces temos dificultades para non utilizarmos, non? Pois ou estruturas sintácticas ou léxico castellano. Por tanto, o que foi o portugués é, digamos, como o antivirus dun computador, non? Ou seja, permite, digamos, soberanizar a nosa fala, permite que estexa protexida e estável. E iso é moi importante. E é importante porque isto dá seguranza ás falantes. As falantes perciben que, digamos, poden utilizar a lingua de maneira competente, non? Sexa cual for o uso. E para isto, na semente, mas tamén creo que na escola pública, penso que é importante desenvolver avanzos que sexan correlativos. Antes sempre se dicía, primeiro hai que normalizar e depois normativizar. Pois ben, nos entendemos que hai que facer as dúas cousas á vez. Ou seja, para que as crianzas perciban o portugués como unha lingua propia, é necesario tamén dotala dun código que sexa coherente con ese espazo. Ás veces, as galegas penso que somos un pouco inxustas, non? Porque dicemos, é que é moi doado, a comunicación é fluente, todo o mundo pode darse conta. Pois non, eu non reparei ata ben tarde. Entón, para que as crianzas reparen, e a sociedade galega en xeral, é importante que a propia norma, non? Inclusive coexistindo con outra norma como a actualmente oficial, pois poida avanzar en todos os espazos sociais, non? E para acabar con este ponto, indicar tamén que concordo moito co que indica Elena a respecto da conciencia, digamos, sociolingüística, non? Porque, digamos que a aprendizaxe dunha lingua ten unha dimensión instrumental vinculada a competencias, a competencia escrita, oral, non? Mas tamén ten unha dimensión axiolóxica, unha dimensión ética. As crianzas, cando viven nunha sociedade onde existen diversas linguas, teñen que coñecer que tipo de relacionamentos han. Se existe un relacionamento de opresión, un relacionamento desigual, entón teremos que abogar, como dicía Caxada anteriormente, pola equidade lingüística, por protexer precisamente o noso idioma que actualmente está nunha situación desfavorável, non? Entón, estes son valores, e os valores no ensino deben ser transversais. E, por tanto, todo o profesorado, con independencia de que sexa dunha materia ou doutra, debe transmitir estes valores. Como pode facer, por exemplo, o profesorado de inglés? Pois dunha maneira moi doada. Cada vez que teña que utilizar
outra lingua para apoiar o que dixo anteriormente en inglés, utilizar a lingua galega. Se utiliza a lingua castelá, o que está a dicer, non, é que a lingua galega non vale, non? É dicir, non serve de maneira implícita, isto en pedagogía denominámoslo currículum oculto, porque obviamente o docente non di o galego non vale, mas implícitamente cos seus usos diglóxicos o que reforza é unha conciencia no alumnado galego de que o galego non serve. E iso é o pior que lle pode acontecer a unha lingua. Sí, aí habría que tamén preparar esa formación, non? Que eu penso que Elena sí que se traballou máis alá de profesorado que non é de lingua para que a súa calidade lingüística sexa a que cumpre, incluso para os materiais, non? Eso que colocaba Caxade, pois a mellor necesitas un apoio visual e resulta que vas buscar ese vídeo automáticamente no castellano, non? Que xa ni siquiera pesquisas, como que xa temos a cosmovisión esa, non? Moi metida no marco estatal e ao final eses recursos, a pesar de termos aí ao pé a Portugal, pois, bom, esa necesidade de ter pois unhas directrices, non? Para ir por aí. Sí. Bueno, de hecho, dadas las deficiencias, digamos, o las deficiencias que observamos en el modelo D y en las ikastolas, de hecho, la línea de trabajo que llamamos el tratamiento integral e integrado de las lenguas, precisamente apunta en esa dirección, ¿no? El profesor de lengua no es únicamente el profesor de euskera o el profesor de gallego. Todos los profesores somos profesores de lengua, ya que no hay conocimiento sin lengua. Todos los procesos de conocimiento son procesos cognitivo-lingüísticos. Por lo tanto, en este momento es precisamente, como os decía, una línea de trabajo muy intensiva que tenemos en desarrollo en este momento en las ikastolas y concretamente, bueno, en todas las etapas, pero principalmente en la etapa de secundaria, donde precisamente parece que el que tiene que enseñar euskera es el profesor de euskera y el resto de los profesores pues tienen que enseñar historia, tienen que enseñar matemáticas, tienen que enseñar física, química, ¿no? Entonces, bueno, el trabajo que estamos llevando a cabo con los docentes es ese precisamente, hacerles ver que no pueden transmitir los conocimientos específicos, los objetivos específicos de las materias sin plantear objetivos lingüísticos. Que no se trata de que pasen a ser, además de profesores de mate o de historia, pasen a ser profesores de lengua, que no se trata de eso, que se trata de que precisamente sean conscientes de la necesidad de la alfabetización del área, ¿no? Que la necesidad que tiene el alumno de que el profesor objetive, visualice, explicite unos objetivos lingüísticos y le ayude al alumno a alcanzar esos objetivos lingüísticos por medio de los objetivos de la materia, ¿no? Consideramos que es imprescindible, entre otras cosas, porque, bueno, hablabais de los exámenes exteriores. Según los exámenes de evaluación de diagnóstico que lleva a cabo el Departamento de Educación del Gobierno vasco, bueno, la competencia en euskara, los niveles de competencia en euskara, pues en las últimas evaluaciones de diagnóstico, pues han salido bastante mal paradas. El número ha aumentado el número de alumnos que queda en los valores más inferiores y han disminuido el número de alumnos que alcanzan mejores resultados, con lo cual, pues bueno, sí que tenemos también, con respecto al euskera, un déficit en cuanto a la competencia lingüística y sobre todo en segundo de la ESO, que es donde se llevan a cabo estas evaluaciones lingüísticas, evaluaciones de diagnóstico. Se llevan en cuarto de primaria y en segundo de la ESO. Y en segundo de la ESO, bueno, los valores, bueno, pues han tenido un retroceso significativo, con lo cual, pues es urgente y estamos en ello, bueno, pues que trabajemos con los docentes desde otras ópticas para que precisamente sean conscientes de la importancia que tiene, primero, de que se le den al alumno oportunidades de llevar a cabo proyectos, retos
en los que los alumnos hagan actos comunicativos, formen parte de actos comunicativos, tanto orales como escritos, y que en esos actos comunicativos trabajen el euskera y les permita avanzar en la competencia lingüística, ¿no? Pues es una línea de trabajo imprescindible en este momento, que vista desde el infantil y desde primaria, pues pasa por por darle relevancia a la oralidad dentro de clase, ¿no? Y darle espacios y tiempo al alumno para que efectivamente se comunique en euskera y lleve a cabo, pues, desarrolle sus competencias cognitivas lingüísticas acordes con su edad, pero que sea un desarrollo positivo. Entrou outra pregunta agora de Fis Pousa que di, e a cualidade lingüística nas escolas? Entendo que aquí quere traer un pouco a idea de que a cuestión lingüística tamén pode... Fala castellano con sotaque vasco, euskara? Non sei se percebo. Entendo, o da cualidade lembroume agora que Santi tamén se lembrará do caso das bresolas na Cataluña Norte, que falamos hai pouco polo encontro este do Galeusca, no que falaban que a cualidade lingüística das bresolas facía que moitas familias escollesen estes centros precisamente polo completo que era a nivel tamén pedagóxico, non só lingüístico, sino que estas melloras lingüísticas iban acompañadas tamén de unha autoexixencia, de un nivel curricular, de unha formación do profesorado, non? Que era unha cualidade lingüística superior a outros centros. De hecho, siempre decimos que en los centros escolares hay que trabajar con los alumnos, hay que trabajar con los docentes, pero hay que trabajar con las familias. Y sin ninguna duda, las familias, sean del perfil lingüístico que sean, tienen que ser conscientes que son factores muy, muy importantes y que sus comportamientos lingüísticos y sus ideologías acerca de la lengua y sus actitudes pues son sumamente importantes para el desarrollo de la competencia de sus hijos, de la competencia lingüística de sus hijos, ¿no? Los modelos lingüísticos que practiquen los padres, las actitudes lingüísticas que tengan, independientemente de si conocen o no conocen el euskera, si lo conocen mucho mejor, pero son importantes. Por lo tanto, bueno, dentro de este ecosistema que decíamos que es necesario que recreemos en los centros escolares, donde en el centro esté el euskera y desde una visión totalmente holística incidamos en reforzar y en hacer por el euskera, pues las familias juegan un papel muy importante, muy. Sí, as familias, os iguais, os pares. Queríamos preguntar tamén polo patio, non? Non sei, Caxade, por exemplo, como ves esa parte no patio dentro dun caso dun centro público? Complicada. Ia dizer antes que eu creo que trátase de que nos sintamos influencers do idioma e que todas e todos podemos ser influencers do idioma a calquer nivel, non? Por tanto, igual que dicía antes Santi, esa profesora de inglés que se apoia noutro idioma, noutra lingua, para asegurarse de que o seu alumnado está comprendendo, dependendo de como faga, pois está sendo unha influencer dun idioma determinado. Se colocamos esta cuestión noutro ámbito diferente, como pode ser o feminismo ou o ecoloxismo, eu creo que todas as persoas, ou unha maioría inmensa, non, consideran que as nenas e os nenos deben sair da escola sentíndose iguais en dereitos, en oportunidades, sentíndose que teñen un planeta por protexer e por disfrutar, pero respeitando, non? Por tanto, se vemos un profesor que tira a tona da laranxa no caixote azul do papel, pois diríamos, eso non está ben. Pero é sorprendente ver que ao mellor temos un profesor que pisotea o idioma, colocando vídeos determinados, colocando materiais determinados, mesmo nas linguas, quería dizer, mesmo nas materias, nas áreas nas que deben ser impartidas en galego, e non pasa nada, é como se fora unha cuestión política, non? Acho que un dos problemas que tamén está por falar é que, ao contrario do feminismo, que evoluiu moitísimo, por sorte, ao contrario do ecoloxismo,
que se callar ficou un pouquinho parado, mas evoluiu moito nos últimos anos, o idioma sempre ten unha ligazón con cuestións políticas e non patrimoniais. Eu creo que debemos dar, desde a escola, polo menos, e tamén desde a sociedade, que o idioma ten un vínculo co patrimonio. E volvendo ao patio, que era o que me preguntabas, Charo, eu acho que o patio das escolas pois é a parte da socialización que teñen as nenas e os nenos, por tanto, colocan nese momento todo o que queren ser do que están vendo nos ecrás ou no que queren ser, non? Están xogando a soñar nese momento. Por tanto, o idioma da dramatización vai ser o castellano na inmensa maioría das escolas. Non sendo que criemos, como antes ben dicía Santi, concordo 100%, que criemos un espazo, un ecosistema lingüístico que vai a máis alá tamén do escolar. E iso chamase semente, non? Entre outras cousas, chamase semente. Que é que eu aprendo nunha escola e teño un ámbito de relación garantido tamén nese idioma. Por tanto, o patio vai estar dentro e fora da escola. Sí. Como é o patio da semente, Santi? É certo, mas inclusive vou xa desmitificar isto, porque até na semente hai dificultades, o que pasa é que se poñen moitos esforzos por parte de iso, de moitas familias e moitas activistas que están a desenvolver proxectos. Por exemplo, poñovos como exemplo, que como dicía Caxade, nos patios, pois unha boa parte do xogo é xogo simbólico, mas depois temos xogo simbólico e o xogo a través do cual pois se dramatizan personaxes, non, situacións, etc. Claro, aí os deseños animados son potentes referentes. Se están en castellano, xa sabemos que vai acontecer. Mas depois temos outro tipo de xogos, que son os xogos regrados. Entón, que é o que está a acontecer? Que a maior parte dos xogos regrados que nós aprendimos na escola estaban tamén en castellano. Entón, temos que, digamos, desenvolver xogos en galego. Claro, nós, como galegas, temos moitísima sorte. Por qué? Porque xogos de palmas, xogos de elástico, digamos, todo tipo de xogos cooperativos xa existen noutros lugares do mundo onde falan a nosa lingua e, por tanto, só temos que pegar neles e utilizármolos, non? Entón, nese sentido, temos moita sorte. Por exemplo, poñovos, digamos así, como exemplo específico, unha iniciativa, neste caso da Semente Compostela, que é Semente de Brincar. Entón, trátase dun conxunto de vídeos que podedes ver na súa canle de YouTube, onde pois aparecen numerosos xogos deste tipo de palmas, de elástico, de corda, e isto é fundamental. É fundamental que, primeiro, o profesorado faga o traballo de aprendelos, non? E depois, nos espazos de lacer, de ensinalos tamén. Ou seja, non podemos deixar, tal como está a situación sociolingüística galega, xa non podemos deixar en determinados contextos como un patio, digamos, ou un xogo totalmente libre. Porque realmente para revertermos o proceso de sustitución lingüística temos que intervir aí e ensinar tamén xogos galegos. E eses xogos depois levarános pois á praia, á montaña ou ao parque. Mas se non os aprenderen previamente, non poderán despois brincar en galego. Ninguén brinca, digamos, nunha lingua se previamente non foi socializada neses rituais, non? Lúdicos. Entón, é moi importante os patios, como dicías, e sermos máis conscientes da importancia dese espazo. Vai. Supoño que te tendes exemplos, non? De, ao mellor, pois iso, nun grupo maioritariamente de crianzas galegofalantes aparece unha ou dúas a falar en castellano e como conseguen... No, isto é incrível, non? Quer dicer, como son conscientes de cal é unha lingua, que peso ten unha lingua e outra para que, sendo minoría, consigan reverter a situación. Como acontece isto? Eu creo que é polo poder. As nenas e os nenos non entenden... polo menos en educación infantil na maioría do primario, ata ben entrado terceiro ou cuarto, non entenden que hai unha cuestión identitaria, non entenden cal é o poder. Entón, como falaba Santi, se vou facer un xogo de dramatización, un xogo simbólico no patio, vou utilizar a lingua
que para min entendo que é o poder, non? Entón, se unha persoa desenvolve un rol no idioma castellano, iso vai ter un poder porque a min como nena ou como neno vai me levar ao que estou absorbendo día tras día como valor positivo e como valor non para explorar, non? E é curioso porque volvendo á nosa infancia, polo menos para as persoas que nacemos nos 80, aquelas que viñan falando castellano, ou polo menos para as que nacemos nos 80 nun contexto rural, non? Onde era exclusiva a utilización do galego, exclusiva, para esa nena ou ese neno que chegaba falando castellano, era unha cousa estrambótica, que ninguén quería imitar, non sei, ninguén quería, non tiña ningún poder, Eu acho que ten que ver coa cantidade de medios e recursos, os ecrás que falábamos antes, e tamén que nas casas, nos diferentes espazos, o galego, pois, xa non está, infelizmente non está. Dá para perceber iso tamén nos usos do humor, non? Eu lembro así como antes xente, non? Como que o sea, agora antes a xente para facer unha piada mellor mudaba de lingua, non? Porque entendía que era o alleo e agora pasa como ao contrario, non? Como que a xente antes falaba castellano, pero a piada colocaba na natureza, non? No galego, e agora a xente está a falar galego e moitas veces recurre a piada ao castellano como se fose o xenuíno ou de alguma forma, non sei, non sei que papel vedes das familias tamén aí, non? Como os patios e as familias, de que maneira esas alianzas, supoño que na semente é moito máis explícito, mas esa cooperación... Na semente, as familias que queren escolarizar as súas crianzas asinan un compromiso lingüístico, lógicamente se son galegas, por tanto, se teñen esa lingua na casa, non? Iso dalle moito valor, non? Digamos, o proceso de matricular unha crianza na escola, porque, de algún modo, estas familias perceben que o compromiso é colectivo, que todos temos que pôr o noso grauciño de areia para conseguirmos o obxectivo final, que é que as crianzas podan viver plenamente na súa lingua, non? Teño que dicer que tamén, lóxicamente, a semente chegan familias pola cuestión pedagóxica, porque consideran que un modelo educativo pois interesante para elas. E que o entrar en contacto co proxecto redescobren o que é a lingua como un novo valor a maiores. Eu penso que iso é o que debería acontecer tamén na escola pública. Ou sexa, familias que aínda non perceberon pois, todo ese tesouro non que temos, pois que a propia institución sexa capaz non de socializar esta idea, de que non sexa, por tanto, só, digamos, dominio dunha minoría social ou que coñeza só unha parte, non? E isto vai facer con que progresivamente pois a lingua pois digamos entre tamén nas casas, non? E neste sentido, pois tamén acrecentaría que a semente pois conseguiu facer algo único en moitos países, que é que os avós, aquí os avós, digo yo Helena, non? Porque os avós na Galiza son monolingues maioritariamente en galego. O que acontece é que o falaren cos seus netos e netas utilizan o castellano. Pois que acontece? Algo fermosísimo. As crianzas da semente, non? O levaren o galego da súa familia, dos seus pais ou nais ou o que for, e da escola, fai con que os propios avós muden para o galego. E eu penso que, de algún modo, isto ten a ver, é moito máis interesante non só polo ponto de vista lingüístico, sino tamén emocional, non? Porque estes avós e avoas pois foron, a maior parte deles, castigadas na escola franquista pois simplesmente por utilizaren a súa lingua. Entón, ver que realmente a súa identidade é, digamos, reafirmada por lo que máis queren na súa vida, que son os seus netos, pois eu penso que é algo maravilloso e algo que debería acontecer en todo o país e non só na semente, claro. Ese é un exemplo de transmisión xeracional de outro xeito, non? Como se antes viña para así, agora como que crianzas poden tamén, pois o mellor con eses compromisos familiares,
levaren a lingua para fora, non? O mellor hai outra liña. As familias no público, Caxade, tives así un compromiso similar? Pensas que é moito máis diverso? Non, infelizmente non. Acho que o papel das familias é importantísimo, é outro dos piares decisivos para manter o idioma vivo, mas require de compromiso, mesmo diría de militancia. Digo como pai de dúas fillas que van á escola pública, require unha militancia na parte social, require unha militancia en todo o que traen da escola, das súas relacións, dos desexos que teñen, non? É moito máis fácil para cualquier familia, para calquera nai ou pai, deixarse levar, non? Que intervir. E a intervención require militancia e require un sobreesforzo e require resolver dúbidas de por que na nosa casa se ve a patrulla pata cando chego á escola pois falan de outra patrulla pata diferente ou porque Peppa Pig de outras cousas diferentes, é día tras día de estar xustificando un porqué, de por que non somos igual que o resto. Por tanto, é preciso, como falaba Santi, buscar, e como falou tamén antes Helena, buscar esa relación social, non? Para que as familias entendan que o seu papel é imprescindível, que non se pode concebir unha restauración lingüística completa só desde a escola ou só desde as instituiçóns. Non fai sentido ningún. Con respecto al patio que habéis estado hablando antes, a mí me gustaría señalar que nosotros desde las Ikastolas y dentro del proyecto lingüístico de las Ikastolas consideramos que el patio en sí es un espacio pedagógico que no debemos descuidar, sobre todo en infantil y en primaria, y debemos procurar que los alumnos aprendan a jugar en euskera, sin ninguna duda. Y los patios al final son espacios y tiempos en los que los profesores, los tutores están presentes, pueden mediar y bueno, sabemos que forma parte ese tiempo, ese periodo de recreo, forma parte también del tiempo libre del profesor para tomar un café, etcétera, pero bueno, creemos también que se pueden organizar dentro de los centros escolares formas para intervenir de manera sistemática y añadiendo objetivos lingüísticos a esos periodos, y se puede incidir de forma muy significativa en los hábitos lingüísticos de los alumnos, en esa socialización que se da en la escuela, tanto en primaria, tanto en infantil como en primaria, que es donde empiezan a adquirir los hábitos precisamente para socializarse con los amigos y con las amigas, ¿no? Pues yo pienso que, vamos, lo habéis apuntado, pero quería subrayar que el patio es un espacio pedagógico muy importante, como son todas las actividades extraescolares, etcétera, pero bueno, las actividades extraescolares en muchos casos no quedan en manos del centro escolar, ¿no? Se gestionan por medio de personas ajenas al centro escolar pero en el caso del patio por lo menos yo pienso que hay que subrayar la función pedagógica que puede desempeñar el patio en favor del aprendizaje y del uso del euskera o del gallego, etcétera. Si no se incide de forma sistemática y de forma organizada, sabemos que la lengua que deviene dominante es el castellano en muchos casos, no en todos, dependiendo un poco de los contextos sociolingüísticos, pero en aquellos contextos sociolingüísticos donde el castellano, bueno, pues es mayoritario, sin duda las relaciones en el patio entre los niños y las niñas se desarrollan en castellano, por lo tanto hay que intervenir, sin ninguna duda. Y en casos que se ha intervenido, se han obtenido datos
importantes, positivos importantes. Sí. Vou recoller un par de comentarios que quedaron por aquí atrasados. Un era de Fiz Pousa, que falou antes, e di: morei fora da Galiza, na Cataluña, e os profesores falan o catalán dentro e fora das escolas. Na Galiza, fora das salas de aulas, o profesorado muda para o castellano. Por iso, as crianzas imitan o modelo. Hai aquí outro comentario tamén de Xosé Carlos Carballo, que falou antes, aclarou que era portugués, e di: pela miña experiencia de contacto co galego na Galiza, creo ser o portugués e o galego linguas diferentes, mas irmás, e a pesar de un afastamento de séculos, é notável como aínda permanecen semellantes en moitos sentidos. A algo que ven dun fundo histórico tan forte que, a pesar das torturas a que foi suxeito o galego, esta lingua sobreviveu, e nen mesmo a castellanización forzada recente o matou. A normalización que foi suxeito galego após a instauración da democracia en España podería ter sido, e aquí ficou o comentario. Sí, penso que sobre esta cuestión así máis da Eu lusofobia. diríalle a Xosé Carlos Carballo, diríalle que, de ser certo o que el sostén, Charo non sería quen de ler este texto e perceber tanto dun lado do Atlántico como do outro lado do Atlántico, ou ao norte e ao sul da Galiza, por tanto, non concordo. Sí, en todo caso, é como máis unha decisión política, non? Quer dizer, sí, a intelixibilidade moitas veces fálase de que é superior entre o portugués do norte e a Galiza, ou mesmo co Brasil, ás veces, do que pois algúns dialectos do propio vasco entre sí, non? Que tamén poden ter problemas de comprensión. Outra cousa é que interese políticamente, e aquí hai outro comentario que vai un pouco por aí, non? Que pois, o marco político é máis interesante que diga que nós non falamos o mesmo que outras e que non é unha lingua internacional. E para alén diso, eu creo que antes dunha cuestión política, que tamén a hai, obviamente, eu creo que antes é como temos a orella predisposta para ouvir todos os días os medios de comunicación en castellano, ler en castellano, conversar con palabras de castellano, porque se dixemos, non sei, cualquier palabra que xa ficou no pasado do galego, ou no pasado lingüístico do galego, pode parecer que estamos aquí facendo arqueoloxía, a dizer no sello, ou a dizer o mesmo chan, ou hai cousas estrambóticas hoxe en día, non nisto. Eu creo que é o contacto que teñamos con outros sotaques da mesma lingua. Eu acho que ten que ver con iso. Claro, iso da paisaxe en que colocastes antes con respecto ao castellano é fundamental, non? Porque se nós comprendemos o castellano que se fala no México, non? Ou mesmo o castellano que se fala na Andalucía... É porque está preparada a orella. Exacto, exacto. É tan extraño o galego do Brasil para un galego do Consello de Ames, como o español de Argentina para un castellano de Murcia, non sei, ou para unha castellana de Murcia, se nunca tivese ouvido antes. Eso, sin falar do que antes dicíamos, dos falsos amigos, como coger, por decir, dous típicos, non? Ou, en fin, cousas que poden levar a engano máis que pudoroso mesmo, non? Sí, esta pode ser unha das chaves que, se queremos así como comezar a concluir, non? E intentar recuperar algunhas das ferramentas así claves que podamos sacar en limpo. Coa cuestión política, entro antes de nada. O comentario que nos queda aquí pendente das gándaras dicía: Antonte foi declarada, máis que declarada, declarada foi hai uns anos, non? A República Galega no Xardín do Museo de Ourense. Sabedes que houve un desfile, non? Recuperando este fito histórico no noso país, e di: achades que é un sinal de esperanza para o futuro do galego ou pode nos acontecer como na Irlanda? Non sei, este se callar xa é outra polémica, non? Mas como sería con soberanía política a situación da nosa lingua, se callar? Diferente outra. Sí. Sería a panacea, porque na Irlanda, o caso é un bo exemplo, non? Tratar o da Irlanda, que pode, en todo o territorio, mas pode conseguir soberanía política e a situación da lingua continuar a ser... É certo, mas eu penso que non estamos nunha situación tan negativa, non? Como a do gaélico irlandés. Iso sí, eu penso que o que deberíamos ter claro, digamos, a sociedade galega, é que digamos, a superación da diglosia e, por tanto, a naturalización, normalización plena da lingua galega
vai aparellada pois a conformación, eu entendo que dun bloque histórico soberanista que permita, digamos, levar as institucións aquilo que é de xustiza, non? E xa estou a falar ao final de dereitos humanos, non? Porque os dereitos lingüísticos e culturais son dereitos humanos. Entón, se, digamos, os nosos direitos non son recoñecidos nun determinado cuadro xurídico político, sexa cual for, precisamos, digamos, a acumular poder colectivo, non? Precisamente para que as institucións fagan o seu traballo como é debido. Entón, sí que penso que, de facto, a difusión, non? Pois do que é toda a simboloxía galega, como coñecimento da nosa historia, como é digamos, a posta en valor tamén de figuras recoñecidas precisamente ao longo da nosa historia por, digamos, contribuíren positivamente en diferentes campos, non? Na historia, na literatura, nas artes. Todo isto, lóxicamente, vai nutrir unha identidade cultural que é tamén unha identidade lingüística e unha identidade política. E sabemos que todos os povos, cando gañan en autoestima, pois realmente queren ser libres plenamente. Non lle serve ser, digamos, só 50% libres, 60% libres. Non, queren ser libres. Entón, eu creo que isto que vai acontecer con moitas, coas novas xerazóns de galegas e galegos, porque xa teñen outros coñecimentos e, por tanto, van, digamos, evoluir sin tantos preconceitos e sin tantos medos, non? E van conquistar o futuro. Iso é así. Chegaron un par de comentarios máis, vou nos ler, mas vemos así se dá tempo a respostalos, e se non, pois, imos fechando de todas formas. Xosé Carlos volve con outra pregunta sobre a televisión galega, e di, non? Qual é o papel na defensa da lingua? Unha vez que na Galiza lle dixeran que o galego utilizado na TVG era un pouco confuso e tal vez adulterado. Mas, bon, eu creo, Xosé Carlos, que esta é unha cuestión así sobre as distintas normas, se callar, non? O padrón, e daría para outra conversa. Mas temos algúns materiais sobre isto no PXL. Non sei se Eu acho que un comentario que podíamos facer é que sería bon que a televisión pública ofrecese a súa programación íntegramente en galego, cousa que a televisión da Galiza non faz. Claro. Para alén dos comentarios sobre o modelo lingüístico ou ortográfico, mesmo oral, non? O sotaque oral que se debería utilizar, que é un debate longo e fluido xa, mas é bon que o persoal saiba que na televisión de Galiza non se fala galego. Todo o tempo. Sí. Incluso aproveitar outra legislación que temos aí na manga, non? Que é a Lei Paz Andrade, todas as posibilidades que habería de creación de conteúdos, en fin, se houvese unha dotación orzamentaria específica para iso. E falar que na radio galega tamén non se escoita música galega todo o tempo, e na radio galega música tamén non se escoita música galega eu acho que nin a metade do tempo. Sí. Desculpa, xa. Sí, non, tes razón, e o da música é ainda pior. E ven outro comentario aquí de Pichel, que chegou tarde, e ainda o di, cheguei tarde, mas gostaría de vos ouvir se a posibilidade de termos no ensino público liñas lingüísticas como existe no País Vasco. Pois, isto xa saiu, camarada, e di o que teríamos de facer na Galiza. Mas, bon, penso que podemos dicirlle simplemente que recúe no inicio, non? Non sei se alguén lle queredes decir algo máis así, puntualizar. Sí, eu penso que había consenso, non? O sea, dicíamos que nos parecía mellor que o modelo actual e pensando, lóxicamente, de maneira ideal, que inclusive mellor aínda que iso sería que esa liña abranxente, non? Que fixese parte do conxunto do sistema educativo. Mais mellor que a situación actual, sen dúbida. Falando das liñas educativas e por fechar con Elena, igual sí que lle preguntaría a ela, pois, primeiro, se quere acrescentar algo, e depois, que desde as Icastolas ou do vosso proxecto educativo e lingüístico, que achades, que pensades que podedes ensinarnos ou aprendernos para o caso galego, non? Que pensades que podedes exportar do voso modelo? Bueno, en referencia a lo que habéis estado comentado, bueno, que he alcanzado a entender por lo menos,
Yo pienso que es importante que hagamos una reflexión, que todos somos por lo menos bilingües y una gran mayoría somos plurilingües, ¿no? Y siendo plurilingües es una opción el vivir en gallego, vivir en euskera o vivir en castellano, es una opción. Entonces, ¿qué es lo que nos puede llevar, qué es lo que nos puede conducir a optar por una lengua minorizada? Pues como bien dice un sociolingüista de renombre aquí en Euskal Herria, Quique Amonarriz, que a lo mejor os suena el nombre, le conocéis, él dice que para eso es imprescindible contar con una conciencia lingüística, ¿no? Yo creo que ahí está la clave. Y un poco volviendo al inicio de la entrevista que decíamos, bueno, pues el modelo de per se pues no llega a euskaldunizar a los niveles que preveíamos, ¿no? ¿Por qué? Pues porque hay que trabajar también esa conciencia sociolingüística y hay que trabajar esa conciencia lingüística. El hecho de una lengua es un medio de comunicación, sin ninguna duda, pero no solo es un medio de comunicación, no solo es un código, es también una seña de identidad. Y bueno, y no llegará a ser la seña de identidad única para todos los alumnos y las alumnas de las ikastolas y de los modelos D, pero bueno, queremos que sea por lo menos una de las señas de identidad de esos jóvenes, ¿no? Eso por una parte. ¿Y qué os podemos aportar nosotros? Pues yo creo que las líneas, bueno, os podemos aportar la experiencia de 50 años, ¿no? Actualmente las 111, que pronto seremos 113 ikastolas, bueno, llevamos una trayectoria en la que, bueno, hemos tenido logros muy importantes que no hay que menospreciar y hemos tenido también, no hemos llegado a alcanzar las expectativas que quizá teníamos pues hace 30 años, hace 40 años, ¿no? Pero en la experiencia que tenemos, en esa experiencia que hemos tenido, de esa experiencia hemos aprendido y de hecho yo un poco ya a lo largo de la entrevista he procurado subrayar esas líneas que vemos que necesariamente tenemos que intensificar, reformular, por lo menos en las ikastolas, si quisiéramos que pasara lo mismo pues en todos los centros de enseñanza de Euskal Herria, ¿no? Y de manera resumida sería que, bueno, que en todos los centros, todos los miembros de la comunidad educativa tengan una clara intención de hacer por el euskera, ¿no? Hacer por. Y hacer por pasa pues, por las líneas que hemos mencionado, ¿no? Trabajar la conciencia sociolingüística con padres, equipos directivos, profesores, alumnos, por supuesto, sobre todo alumnos de secundaria y de bachillerato, de la ESO y de bachillerato. Incidir en el tratamiento integral de las lenguas, incidir que todos los profesores son profesores de euskera, todos los profesores son profesores de gallego, porque no se puede impartir una materia sin hacer uso de la lengua y el alumno no puede dar cuenta de sus progresos en una materia si no se explicita, si no se expresa bien de manera oral o de manera escrita. Por lo tanto, la lengua es imprescindible. Por lo tanto, pues que se formulen sus objetivos lingüísticos es fundamental. Trabajar los espacios de ocio, tanto en la ikastola como a nivel de la sociedad, y añadir objetivos lingüísticos a todas esas actividades de ocio. Actualmente, en los trabajos de investigación de campo que se están llevando dentro de la Universidad Pública del País Vasco, preocupa el relato de los jóvenes acerca del euskera, ¿no? Sienten un gran apego por la lengua, le quieren mucho, sienten cariño por la lengua, pero le atribuyen pocas capacidades comunicativas, con lo cual, bueno, pues no sé,
ese relato yo creo que nos hace pensar que las líneas pedagógicas que hemos llevado durante muchos años, pues bueno, han sido en algunos aspectos por lo menos un tanto deficientes. Y en este momento pues podemos, diría yo, reforzar sobre todo esos proyectos lingüísticos de centro y trabajar también a nivel social para activar una actitud proactiva en favor del euskera. Yo creo que es eso lo que, bueno, podemos, no sé si es aportar, porque hemos coincidido plenamente en el diagnóstico, tanto lo que decíais vosotros como lo que decía yo, bueno, apuntaba en la misma línea, pero yo pienso que bueno, por lo menos podemos trabajar juntos, ¿no? Ya que las necesidades también las compartimos. Mila esker, Elena, obrigada. Santi, non sei ti, se queres así como tirar as túas propias conclusións ou colocar algo que non saíse aínda. Bon, pois eu fecharía indicando un pouco quais penso que foron así os logros máis importantes da semente, non, nos últimos tempos, porque penso que un modelo que habería que reproducir no ensino público, non? No lingüístico vemos como é posible desenvolver un modelo plurilingüe autocentrado, inclusivo. O sea, non un plurilingüismo sustitutivo que nos faga, digamos, abandonar a nosa lingua en favor doutras. Non, o que demostra a semente é que, tendo o galego como centro de gravidade, é posible aprender segundas ou terceiras linguas de maneira competente. Non? No curricular, pois pensamos que é fundamental traballar un currículum autocentrado, porque precisamente é fundamental que as futuras xerazóns coñezan pois todas as achegas que se fixeron, pois, como indiquei anteriormente, en todos os campos do saber, pois polas xerazóns que nos precederon. Precisamente porque é un modo único de entender o noso país, de entender o mundo. Unha lingua é iso, non? É tamén un modo de pensar, unha epistemoloxía, non? Que nós fomos construindo ao longo da nosa historia colectiva. Depois, no organizativo penso que os servizos públicos, de acordo, ás veces pensamos que son aqueles de administración, digamos, estatal ou autonómica. E o que demostra a semente é que o público tamén se constróe a partir da iniciativa popular. Cando un pobo se lle negan os seus dereitos, este organízase para defendelos. E así aconteceu ao longo da nosa historia. Acontece pois coa clase traballadora, acontece co movimento feminista, acontece coas luitas anticoloniais. Todos, digamos, os suxeitos non que padeceron unha situación de discriminación organízanse para transformar as cousas. E probablemente isto dará lugar no futuro tamén a mudanzas institucionais. No pedagóxico, abogamos por unha pedagogía renovadora, crítica e cooperativa. Entendemos que hai que mudar un pouco os valores, non, da escola, digamos, actual. Ás veces incídese moito na competición, cada vez vemos como as crianzas están agobiadas, con ansiedade, incluso con problemas psicolóxicos propios do mundo adulto, e pensamos que debemos apostar por outro tipo de valores, non? Que se sean positivos non só para elas, senón para o conxunto da sociedade. E, finalmente, pois, entender que, como iniciativa popular, penso que unha das grandes achegas tamén é facer que este servizo sexa accesível con independencia da capacidade económica das familias. Isto para nós é moi importante, porque se realmente, digamos, o noso proxecto promovese ou provocase unha segregación, pois xa non tería sentido. Por tanto, estamos moi orgullosas de que, con moito esforzo, vendendo moito material, organizando moitos concertos, facendo, digamos, todo tipo, non, de contas para que ao final do mes poida seguir activo o servizo, pois ninguén fique fora do noso proxecto educativo. Obrigada, Santi. Que bo tamén ese lembrete do currículum, que se callar non afundamos tanto, mas nen só a cuestión lingüística, senón tamén a explicación. Tamén nunha das entrevistas Rocío falaba moito disto, non? De que están falando dunha realidade que non é a nosa, moitas veces, os libros, non? A parte da lingua tamén. Caxade, que pasou aí? Que marchastes? Peço inmensa disculpa, parece que me tocou o reloxo
Sí. Abandonei o barco. Non, desculpade, foi a luz, cousa que non acontece no rural xa desde hai moito tempo, mas escolleron o día. Escolleron o día, A desculpade. Galiza profunda, non? Ao final ves, quen fala galego? Que sabe, meu Deus, onde estará, non? Que non ten nin luz, debía ter un xerador para conectarse ahora conosco. Agora estou desde o telemóvel, espero que me escoitedes ben e que me vexades ben tamén. Sí. Estábamos como facendo así unha rolda de feche preguntando, primeiro, se querías comentar algo que non teñas saído ou ficaches con algunha nota no tinteiro que che apetesa partillar, ou simplemente colocar pois xa en riba da mesa as chaves, non? O que ti aches que debamos recoller. Pois eu acho que fomos falando todo máis ou menos ao longo da conversa. Foi un prazer ter o convite da GAL e partillar con Santi e con Elena. Aguardo que máis escolas, máis icastolas, máis sementes contaxen como virus do bon as escolas públicas e teñamos un modelo similar. Como falamos antes, se a inmersión, aínda que non sexa o ideal, pois sería un principio bon para comezar a soñar cun respeito cara ao idioma e a defesa dos dereitos lingüísticos das nenas e dos nenos. Só por finalizar, dizer que convidar a todas as familias a que permitan unha entradiña, pode ser pequeniña e devagar, do outro galego que está moito máis alá da Galiza e que permitan que as súas fillas e os seus fillos teñan oportunidades a encontrárense con ese galego e unha chamada para a institución que ten que traballar na escola pública e que permita tamén que as profesionais do ensino e os profesionais do ensino público poidamos utilizar diferentes materiais no entendido galego internacional e como antes falastes que quedou aí, non sei se foi cando desliguei a lei Paz Andrade que sería moi interesante que se comezase a aplicar, simplemente porque é unha normativa que agora mesmo non vemos nada diso, por tanto que comezara e que as nenas e os nenos teñan a ben poder disfrutar dela. Moito obrigada. Pois moito obrigada ás tres. Eu tamén anotei aquí algunhas cousas. Material da lusofonía, adaptación das orellas, Paz Andrade, anotei inmersión lingüística como mínimo, liña D como mínimo, traballo nos patios, traballo transversal e consciencia lingüística. Consciencia lingüística, militancia, sementes en todas as aldeas. Así que moitísimo obrigada por toda esta colleita que nos levamos e esperamos pois ao largo do ano tamén ilo pondo en práctica e vendo de que maneira executar, non? Ir facendo. Así que nada, obrigada tamén a todas as persoas que estivestes acompañando a conversa, obrigada Deputación da Coruña e vémonos día a día, non? Camiñando pola saúde da nosa lingua e das falantes. Boa noite, compañeiras.